Este libro titúlase Tío Lobo. Era unha vez unha nena moi lerpeira que se chamaba Carmela. Un día, antes do introido, a mestre dixo na clase: "Cando rematedes as tarefas, invítavos a chulas." Pero Carmela non quería traballar e pediu permiso para ir ao baile. Cando tiña sono, porque se deitara moi tarde, ficou dormida. E cando volveu a clase, xa non estaban a mestra ni os pícaros. E das chulas quedaban só unhas migalliñas espalladas polo chan. E Carmela, que era moi lerpeira, marchou chorando para casa. Así que chegou, dixolle a nai que fora a única que non comera doces na escola. Non teñas pena, Carmela. Vouche preparar unhas chulas que vas chupar os dedos. Pero a nai lembrou que non tiña onde fritilas e dixolle axiña: Vai ao tío Lobo e dille que che preste unha tixola. E a nena, que era moi lerpeira, foi ata a casa do tío Lobo e chamou á porta. Que é unha tixola? Unha sartén. Unha sartén. Ya lo sabía. Ya lo sabía. Tío Lobo! Berrou. Quen é? Respondeu a voz desde dentro. Son Carmela. Di miña nai que me prestes unha tixola para facer as chulas. Agarda, que estou a vestir a camisa. Tío Lobo! Volveu berrar. Di miña nai que me prestes unha tixola. Agarda, que estou a vestir os calzones. Tío Lobo! Os calzoncillos. Insistiu Carmela. Di miña nai que me prestes... Agarda, que estou a vestir os pantalóns. Tío Lobo! Berrou máis forte. Di miña nai... Agarda, que estou a vestir o chapéu. Chicos, tedes que ensinarlle os debuxos. Por fin, tío Lobo abriu a porta e deulle a tixola a Carmela. Pero avisouna: Dille a túa nai que, a cambio, hasme traer unha dúcia de chulas, unha bola de pan de millo e unha botella de viño. E a nena volveu toda contenta a casa. A nai fixo unha chea de chulas e partou unha dúcia para o tío Lobo. A tardiña dixolle a Carmela: Lévate as chulas a tío Lobo. O pan de millo e máis o viño. En cando saiu pola porta, Carmela, que era moi lerpeira, non resistiu a tentación e comeu unha chula mentre ia pensando: tío Lobo non vai notar que falta unha. E tamén lle soubo que aquela chula que axiña comeu outra, e outra, e outra, ata que non ficou ninguna. Pero Carmela ainda tiña un buraquiño na bandura. E tamén comeu o pan. E como tiña tanta sede, bebeu todo o viño. Nestas, descadouse de que deixara sen merenda ao tío Lobo. Entroulle un medo terrible. Entón, Carmela puxose a matinar. E matinou, ata que atopou unha solución. Colleu bosta de burro e fixo 12 boliñas. Logo, encheu a botella con agua sucia e finalmente colleu unha pesada de cemento dunha obra e meteuna no papel do pan. E cando chegou a casa do tío Lobo, a Carmela tremíanlle as pernas con medo. Tío Lobo! Berrou. Quen é? Respondeu unha voz desde dentro. Son eu, Carmela. Traeche a tixola, unha dúcia de chulas, unha botella de viño e o naco de pan de millo. Agarda, que estou a vestir a camisa. Tío Lobo! Volveu berrar. Traeche a tixola, unha dúcia de chulas. Agarda,
vestir os calzones. Tío Lobo, Insistiu Carmela. tráeche a tixola. Agarda, que estou a vestir os pantalóns. Tío Lobo, Ben rebentou máis forte. Agarda, tráeche... que estou a vestir o chapéu. É unha chaqueta. Sombreiro. O sombreiro. Por fin, tío Lobo abriu a porta e Carmela botoulle enriba o bolto que levaba, mentres dicía: Aquí tes, tío Lobo, todo o que me pediches. É matrexiña, que teño moita presa porque xa case a noite pecha. Agarda un chisco. Quero probar as chulas para ver os saborosas que están. Dixo el. Entón, tío Lobo abriu un burullo, probou a primeira bola, saborou e berrou: Isto é merda de burro. Repite. Isto é merda de burro. No, más. Sí. Pero axiña... Tío Lobo mordeu con todas as súas forzas e con tan mala sorte que rompeu toda a dentadura. Isto sabe a mexo de can. Dame can. Entón, cheo de carraxe, tío Lobo berrou: Carmela, vai de aí, pero lembra. esta noite Voute papá. Carmela volveu a casa, tremendo, e dixolle a nai choromicando: Mamá, esta noite vai vir tío Lobo e vaime papar. A nai, entón, pechou as ventás, atrancou as portas e cubriu todos os buracos da casa para que o tío Lobo non pudese entrar. Pero esqueceu a chimenea. Así que chegou a noite, Carmela meteuse na cama debaixo de 7 cobertores e agargou. Dali a pouco, fora da casa, tronou unha voz: Carmela, son tío Lobo e voute papar. Oíronse ruídos no teito, e a voz que dicía: Carmela, xa estou no tellado e voute papar. Oíronse ruídos na chimenea e a voz que dicía: Carmela, xa estou na cociña e voute papar. Oíronse pasos no corredor e a voz que dicía: Carmela, xa estou chegando e voute papar. Oíronse pasos no cuarto de Carmela e a voz que dicía: Carmela, xa estou aquí e voute papar. E faz, papou. E así, come tío Lobo todas as nenas e nenos lerpeiros e mentirosos. Así que non sellades, nin lerpeiros, nin mentirosos. Fin. Facedes, chicos. E colorín colorado,